Moi boas tardes, un saúdo de César Goldi e de Manuel Vicente. Manexa a consultura os osciloscopios Manuel Fidalgo. Somos o equipo de Efervesciencia. Coñecemento. Toda a ficción da realidade con capacidade para saltar dunha mente a outra por vía non xenética. Ciencia. Coñecemento con capacidade para comprender a realidade. Tecnoloxía. Coñecemento con capacidade para cambiar a realidade. Estes son 3 aforismos de Jorge Wagensberg. O físico, divulgador, museólogo e escritor Jorge Wagensberg estivo onte en Santiago no programa Nexos da Cidade da Cultura falando de aforismos. Wagensberg cultiva con esmero estas pílulas de coñecemento e poesía condensada e sostén que son o máis científico dos xéneros literarios. Nesta edición efervescente habemos de salpimentar esta hora de radio coas reflexións e máis os aforismos que nos deixou nos nosos micros o creador do Cosmo Caixa de Barcelona. Benvidos á efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Bueno, es lo mismo que puede ocurrir con un cuadro o una película. Hay una sensación de comprensión y se provoca lo que a mí me gusta llamar como el gozo intelectual. El gozo intelectual es el placer de pasar a comprender algo nuevo, de adquirir nuevo conocimiento. Eso quizás es uno de los placeres más grandes que desgraciadamente no crea adicción. Un refrán en realidad es una sentencia que sirve más para liquidar una conversación que para iniciarla y realmente es un resumen de prejuicios de una época, ¿no? Por esto, trabajar con la razón es lo contrario. Lo primero que tiene que hacer es acabar con los prejuicios. Y si hablas con refranes, en realidad eres un saco de prejuicios. Bueno, el viejo dilema de qué fue antes, el huevo o la gallina, hace tiempo que tiene solución. Fue el huevo, pero no era de gallina. Bueno, yo creo que es difícil sintetizar mejor qué es la selección natural y la evolución de las especies de Darwin. Porque si un huevo de gallina diera siempre una gallina, pues ahora seríamos todos bacterias. Con lo cual ya tienes 2 aforismos por el precio de uno. Manuel, Sí? pásame o guión. Mira, aquí ten. A ver... É que está interesante. A mí me gustaría que, antes de empezar, que a xente... Eu teño aquí unha pregunta, non sei se vostede sabe. Mira, os que fan... Non, que estaba lendo. Eu estaba pensando que os que fan as estradas, os enxeñeiros que fan as estradas, Sí. cando fan unha curva, que terán que facer? De curvatura constante ou curvatura variable? Non entendo nin pajolera idea. Pois, De que estás falando? Bueno, que a xente o pense. Que a xente pense que cando fan unha estrada, Home, que a xente pensa interesante. o radio de curvatura ten que ser sempre igual, constante, ou ter que ir cambiando? Como se traza mellor a curva? Pois nin idea, aí píllasme, Bueno. Iso que na miña familia o tema curvas estudábase bastante, Sí. non? Incluso as espaciotemporais. Aí sí podría falar, pero... Quen vengo hoxe? E que estaba esperando, porque aquí no guión... Sí, bueno, Elena Vázquez Zabal.
Elena Vázquez Aval. Sí. Non fastidies. Sí. Ui, podo presentala eu. Bueno, é unha novidade, pero ten boa relación logo con ela. Bueno, ten unha relación fenomenal. Sí. Somos mulleres, as dúas. Está moi ben traída hoxe Elena Vázquez Aval ao programa, porque a semana que ven é o Día da Muller Traballadora, non sei se o sabes. Sei, non sei, pois deixo, nada, deixo os mandos, son todos de vostede. Señoras e señores, efervescentes todos e todas, con todos vostedes, a señora das curvas. As curvas máis sexys da historia da ciencia. Pasen e toquen. Comproben as mellores curvas matemáticas que existen no mundo e no universo. Unha xente mal pensada xa pensaba que estaba tomando un rumo moito máis comercial o programa, pero non. Elena Vázquez Aval, moi boas tardes. Boas tardes. Moitas grazas por vir ata os nosos estudos. Elena Vázquez Aval, que é profesora na Universidade de Santiago de Matemáticas na área de Xeometría e Topoloxía. Sei que ten boa relación coa boa de Einstein. Pois sí, dende logo que sí, que as dúas gustanos moito as curvas. Paréceme que tamén as dúas somos bastante sexys. Temos moi boa sintonía. E sen ir máis lonxe nunha recente charla de divulgación de Elena, empezaba cunha frase, isto é moi emocionante, empezaba cunha frase do meu Albertiño sobre como fritir ovos. Bueno, pois é unha anécdota que lle atribúen a Einstein. É certa, podo dicilo. Está seguriña? Home, non vou estar. Bueno, é unha pena porque eu nesa charla falei máis da túa nora que do teu fillo, pero bueno, nora... Sí. Nora, non sei como se di, incluso a boa nora... Pois non sei. Pero, bueno, é un tema que vais de Sálvame, non? A relación de Albertiño con Nora, non? Sí, máis ben. Con Mileva. Sí, con Mileva. Hai que ter un poquinho de cuidado nestes momentos. Bueno, pois o que comentan del é que alguén lle preguntou se lle podía contar de que iba a teoría da relatividade. El dixo que era unha cousa complicada, o sea, que o podía comparar como se podía facer para freír un ovo. O problema é que había que fretir un ovo e contarlle a alguén que non supera nin o que era o aceite, nin o que era o ovo, nin o que era unha sartén. Entón, esa era a dificultade de falar da teoría da relatividade, que a xente non sabe cales son as bases. Home, explicarlle o que é un ovo a alguén que nunca viu un ovo, pois é unha tarefa. É complicado. Este tema, os temas nos que traballa Elena de xeometría diferencial tamén é complicado. E contalo na radio tamén vai ser. Pero, bueno, algo, un pouco, ata onde cheguemos, falaremos un chisquiño. Pero antes de meternos a fritir os ovos, temos que dicir que Elena leva moitos anos facendo e promocionando actividades de divulgación das matemáticas, desde chocomates, desde charlas para todos os públicos, e tamén ten participado nunha actividade da que moito falamos en Efervesciencia, que foron os cafés científicos. E para falar daquela época gloriosa, contamos tamén nos nosos estudos co actor César Goldi. Moi boas tardes, César. Hola, boas tardes. Bueno, ti tamén estás encantado de ter a Elena, non? Home, pois sí. Compartimos, pois, non sei, 5 ou 6 anos aí Sí, facendo de titiriteros. Sí, foron de titiriteros. De titiriteros totales, sí. Totales, chegar a un bar cos bártulos de bolos por aí, por Galicia adiante, facendo divulgación científica. Percorrendo todo o país. Percorrendo todo o país e con unha silla de rodas, o sea, unha cousa é levar unha pantalla para proyectar, pero levantar a pantalla, os disfraces, e aínda por riba a silla foi difícil. Sí, non, e ademais eu aprendín moito non só de ciencias, senón o ir con Elena, pois aprendín moito dos abismos que existían para ela que para nós pasan desapercibidos, non? A carencia que hai, bueno, de accesibilidade na maioría dos
dos locales públicos deste país. As cuestións de accesibilidade que son moi importantes, de feito, cando invitamos a Lena, ela pensou, onde tedes os estudios, a ver, é accesible, non é accesible, neste caso perfectamente accesible, pero é unha necesidade da que non nos decatamos ata que nos vemos nesas, ou ata que temos un neno pequeno, unha persoa maior, ou unha persoa con unha discapacidade, non vemos o importante da accesibilidade para todos. Sí, por suposto que sí, ata que a xente non tenga experiencia en carne propia, non se dá de conta. Porque o que pode ser un baldonciño de 5 centímetros que non é nada para ti, o mellor para unha silla de rodas é todo, é non poder entrar. É un universo. Pero, Amalia, todo eso, nada, percorrestes bares e pubs de todo o país. Como foron os inicios? Porque, logo xa eredes unhas estrelas, pero ao principio, isto de chantar, bueno, xa estaban os de Neurocon coa neurociencia, pero matemáticas... Tú non te podes dar unha idea a sensación de peligro que eu sentín cando me comentaron isto pola primeira vez. Non tiña nin idea de por que iban a xunto de min, e xa te podes decir o punto de aventura que era facer unha cousa como esa. O sea, pasa que eu pareceme que estaba un pouco loca. Aínda que, eso sí, non me arrepinto e penso que é unha das experiencias máis maravillosas que teño feito na miña vida laboral e persoal. Sí, Paseino en grande. Eu coincido aí tamén, sí. Aprendimos, eu aprendín cousas de teatro que era unha preciosidade, cousas de neuroloxía, cousas de matemáticas, cousas da xente, e pasámolo moi, moi ben. E vos farían preguntas de todo tipo. De todo tipo, que non te podas nin imaginar. Desde os nenos pequenos, cando lle preguntabas cal era un número máis grande, pois pasaban 2 minutos dicindo números, ¿no? Ata nenos moi pequerrechiños que lle preguntaban e decían infinito, ¿no? Ata preguntas totalmente insospeitadas acerca das matemáticas. Ou unha vez que estuvemos en Vilagarcía, creo que era un Ateneo ou algo por así, e había moito mariñeiro, e nos falamos moito de cuestións de mapas. E se ves as caras de orgullo que tiñan aquelas personas oindo a falar a xente da universidade, que para eles éramos así como un pouco, pois suena mal, pero como semidioses, falando de cousas que eles coñecían, sentíanse absolutamente satisfeitos. E despois ver caras de asombro cando comentabas algo que a xente nin se imaginara. Realmente é precioso, o sea, dar clase para min é algo maravilloso, pero dar clase, decir, enseñar cousas a xente que efectivamente ten ganas de aprender e que se asombra, e que podes ver nas súas facianas o que é o asombro, eso é unha verdadeira maravilla. Home, e tamén despois había xente que vías moita xente que padecía o seu gusto pola ciencia en silencio, non? E aí, pois, porque normalmente nos bares, pois, falase de fútbol e pouco máis en moitos ámbitos. Foi unha xustiza poética, non? Entón, aí tiñan tamén ocasión, pois, de, ante o asombro dos seus coñecidos, de demostrar as cousas que sabían e, bueno, e as inquedanzas que tiñan en torno á ciencia. Boa. Estou moi nerviosa, Manuel. É que César Goldi é tan guapo. Bueno, que saiba que César Goldi, se quere velo en acción, está agora cunha obra Goldi Libre. Sí, estou seguindo a súa carreira, podo anuncialo eu. Sí? Sí, mira, vai a estar na sala Engrávida en Porriño os días 17 e 18 de marzo co seu espectáculo autobiográfico no que relata o seu paso polo cárcere cando foi insumiso na sala Engrávida de Porriño, xa o dixen, os días 17 e 18 de marzo. Goldi Libre. Goldi Libre. A min encantoume, non porque estés aquí, Goldi. Bueno, home, pero podes dicilo. É certo, é certo. Eu son fan e admirador. Bueno, eu tamén son unha gran fan de Goldi. Mira, eu teño aquí un papel que ti xa coñeces, Elena, que, bueno, teño que facer preguntas que se estará facendo a audiencia e que, mellor, son un pouco incómodas, porque ti falabas de que pasabades moi ben nos cafés científicos. Eu quería preguntarlle a Goldi se houve algún momento no que pasou especialmente mal, porque nos bares hai de todo. Bueno, pois hubo un día que non estaba Elena en Allariz,
que había un tipo que era, bueno, parecía o personaxe aquel que facía Jordi Évole no programa de Buenafuente, El follonero. El follonero, non? Pero foi tan follonero, que mira, que eu teño experiencia en estar en teatros e que a xente lle sonen os móviles e que incluso fale polo móvil e sempre me fago avión. Pero aquí, ao final, pois chameille a atención aos señores e lle dixen que, por favor, se volvía a asistir a un café científico, pois que se cortase un pouco, non? Eu marchei e os compañeiros do café científico que se quedaron esa noite pois de copas por ali por Allariz e tal, dixéronme que ese individuo me andaba buscando por todo o pueblo pola noite pois para dicirme algo máis que palabras, non? Entón, pois sí, non só nos tempos de Copérnico era perigosa a divulgación científica, tamén no século XXI tamén pode chegar a serlo. Bueno, unha cousa que se vai aprendendo, que se vai mellorando, bueno, e os públicos hainos para todos os gustos. Eu vou poñer aquí, vou montar un chiringuito aquí en riba da mesa. Pon unha cara a Elena de onde me estou metendo, pero bueno, vamos. Es que eu quería facer unha cousiña, un experimento con isto. Precisamente, casualmente, teño aquí auga sabonosa. Que todo o mundo ten nos seus estudios radiofónicos. Que todo o mundo... Realmente, polo que eu vin, pois, realmente o que vou facer agora... Bueno, a xente ao mellor pensa que tes aquí un mogollón de... Teño un plato con... En Lermellers e cousas desas, e nada. Un plato con agua con xabón. Como os que se usan para os gatos, para darlles de Exactamente. E agora acabo de facer o que técnicamente é a pompa. A pompa é superficie plana. Non, está... Non, a pompa ainda non está. Mira, ahora. Ten como unha especie de lazo de vaqueiro, pero así de... Eu polo que sei... Un redondel. Aquí temos pompa e cando soplamos é burbulla. Sí, agora vemos a película. Bueno, pero é que... o borde da película é a circunferencia que fai o arame. A xente estar alucinando. Sí. Bueno, sexa como sexa. Cando os nenos fan este xogo, e teño un aro, vamos... Deixademe decirlle un pouco... Manuel o que ten neste momento é un aro feito con un alambre, un aro circular, e con unha especie de agarradero que meteu dentro dunha superficie de xabón. Así de simple. Eso, cando o saca para fora, o único que obtén matemáticamente é un círculo. Ajá. Vale? Pero ti podes facer pompas sin necesidade de que o exterior sexa así redondo. Podelo doblar e podes facer unha pompa tamén, unha película, que ten a mesma propiedade que isto. Vamos a intentalo. A ver, que vai facer? Vamos a intentalo. Ou seja, vai deixar de ser un círculo plano. Exactamente, vai deixar de ser un círculo plano. Podes facer calquera cousa aquí. O malo é que non Despois non poderemos volver a facer o círculo, Elena. Aí está. Ves? Aí va. Isto tamén ten as mesmas propiedades co anterior. Sí. Ou seja, o círculo, para que os ointes o vexan no seu machín, o círculo está completamente destrozado. Destrozado. Pero hai película. Hai película. Quere dicir que esa película é flexible e se adapta. Para os matemáticos é a mesma cousa. Bueno, a mesma cousa non é. Un problema é diferente, porque o que estás variando, digamos, que nos lle chamamos a fronteira do problema, que sería neste caso o fío ou alambre que estamos movendo. Si tú colles ese fío ou ese alambre e lle fas como un dibuixo que sea unha circunferencia, cando o metes, pois vas a obter un círculo. Se ti o cambias ou retorces, vas a ter outra superficie que ten propiedades similares. ¿No? Digamos que o que lle chamamos nós superficies minimais a todas as que se fan desta maneira. E estamos xogando con pompas de sabón que pode facer calquera na casa e podemos explicar que, por exemplo, por que as pompas de sabón ou cando soplamos esas burbullas que se forman porque son esféricas. Home, porque a natureza é moi simétrica, ¿no? O sea, sempre tende a facer as cousas con mínimo esforzo. Entón, a maneira de ter máis contido con unha superficie máis pequena é meter as cousas dentro dunha esfera. E tamén, como é moi cómoda, prefire as cousas que non teñen moita tensión a aqueles cousas que teñen moita tensión. Imagínate que estás nunha tarde de outono, mirando pola ventana mentras choras co teu... Pois non sei, que te deixou o noivo ou a noiva, e ves caer as gotiñas... Que poético. Ves caer estas gotiñas polo cristal, que normalmente, o sea, se estuveramos nun mundo perfecto, deberían de ser esféricas, porque están adaptándose a unha forma máis cómoda. Pero cando se achegan a unha gorda se achega a unha pequena, a pequena se desfai e se mete dentro da grande. Porque, digamos, que a curvatura, o que tú comentabas nalgún momento,
das cousas pequenas é máis forte e iso fai que sexa máis inestable. Entonces tenden a ir a algo, pois eso, que se agrande. Entonces é unha maneira moi poética de estudiar xeometría. Mirar para un cristal. Falábamos antes de curvas e eu deixaba unha pregunta feita ao principio, antes cando estaba aí preparando as cousas coa boa, que é unha pregunta que me fixo hai moito tempo a miña irmán e eu non souben responder, de que cando deseñan as estradas o raio de curvatura ten que ser constante ou ten que ser variable? No, constante non pode ser, porque tú non podes pasar de unha línea recta a unha línea que ten curvatura constante 0 a outra que ten curvatura constante igual pois a un partido polo radio, que podía ser a circunferencia. Tes que ir corrixindo. Tes que ir corrixindo a curvatura para que, digamos, as cousas non se escapen. O sea, non ten ningún sentido facer un arco de circunferencia se non estás, digamos, dulcificando as cousas no borde, porque senón te salirías un pouco do traxecto. Pero nas carreteras o que é moi importante cando faz ese diseño non facer solo eso, sino traballar co peralte, como estas cousas que hai cando hai circuitos de bicicletas, que vemos que o circuito está moi inclinado, porque o feito de dar voltas tes a forza centrífuga que fai que te escapes. Que saias pola tangente. Que saias pola... Sí, eso lle gusta a Elena. Non sei se vos recordades antes a carretera... Bueno, Elena era un crack. É unha persona moi ingeniosa. Non sei se recordades... E cando se xuntaba con Casto... Pero... bueno, entonces xa é o colmo. Bueno, eso era... Digo, non sei se recordades que sodes moi novos, que antes se falaba que a carretera de Lugo era unha carretera que fixeran a contraperalte. É dicir, todas as curvas estaban mal pelantadas. Sí, sí. Tú entrabas nelas, en vez de tirarte hacia dentro da curva, te tiraba hacia fora, te escupía. Bueno, hai autoestradas que tamén. E hai autoestradas que tamén, e iso hai que corrixilo moi ben. Pero non se pode pasar de unha maneira suave de algo que teña curvatura constante. Que quere dicir curvatura constante? O que se curvan as cousas. Non se pode pasar de algo que sexa totalmente recto a algo que sexa totalmente un trozo de circunferencia. Hai que suavizar un poquinho os bordes para que non haxa problemas na vida real. Claro. O sea, que non chega a coller o compás e facelo... Exactamente. Bueno, pues mira, cousas... Home, para algo estudian. Claro, cosas reais, pero aí están as matemáticas, aí está o tema da curvatura, que estamos entrando un pouco nas cosas que traballa Elena, e mira, a ver, que tal? A ver, aquí temos outra cousa. A boa, describa. A ver, estaba mirando para César Goldi. A ver, isto é unha corda vermella. Vermella, importante. Importante. Pero bueno, para os matemáticos, se eu agarro esta corda e deixo así, forma unha figura... Formas unha curva. Unha curva. Que a ves todos os días si pasas por cerca da vía do tren, ahora. Eso que se chama unha catenaria. Non vedes nas noticias, se caeu a catenaria, non sei que, porque hubo un accidente no tren. Sí. Pois estas curvas que dibuixan coller con dúas maus algo que pese, que neste caso a corda vermella non pesaba demasiado. O que se faga mellor con esta cadea. Con unha cadea, por eso se chama catenaria. Entón, esa curva que describe unha cadea collida con dúas maus e separada, o que reflexa pois, o que hai nas vías do tren, agora que son eléctricos, a corriente circula por esa catenaria. Pois iso é unha curva que se chama catenaria, por ter formado unha cadea. É unha curva moi interesante. Moi interesante. Constructivamente, por exemplo. Exactamente. A utiliza Gaudí continuamente. Gaudí casi todos os seus diseños, fixadevos que cando facemos pender unha catenaria entre os dous dedos, a curva cae, claro, a cadea cae polo peso da gravedade. Pois o que facía era as súas construcións, pero ao revés. Xustamente ao revés. Poñía catenarias ao revés. Facía as maquetas totalmente opuestas, porque a catenaria tamén ten unha propiedade moi boa, e é que as forzas que se exercen na construción están moi ben combinadas, é unha curva que se aguanta moi ben como arco cando colocas ao revés. A min eso de Gaudí encántame, porque se vas ao Museo Gaudí a Barcelona, aparte de ver a Sagrada Familia, eu penso que o que hai que ver é a maqueta que fixo Gaudí da Sagrada Familia. Está voltada. Está ao revés, e están os saquiños con perdigóns para calcular as estruturas, porque Gaudí era moi malo facendo números, pero era moi listo, e sabía todo este tema da catenaria, e fixo os cálculos estruturais así, con saquiños
saquiños, e ademais logo teñen un espello debaixo para ver como quedaría. Para ver como quedaría ao revés. E logo, tivo que pasar moitos anos ata que os señores enxeñeiros arquitectos con ordenadores fixeron os cálculos aí cos números e lles deu que eso aguantaba. Bueno, feito aguanta que non se cae. Pero o Gaudí, con ese método aparentemente tan sinxelo, baseado pois, na observación da natureza e das matemáticas, fixo maravillas. E falabas da catenaria, bueno, claro, tamén trouxen isto, volvemos, aboa, descríbame, volvemos un pouquiño o que fixemos antes coas nosas películas de Xabón, e vamos coller agora 2 aros. E vamos sí, a intentar... o aro que está deformado. Sí, que vamos a reformar. Vale. Ímolos... Pues 2 aros... E a dicir perfectos. Perfectos, pero bueno. Que xa o rompimos. Vamos a imaginar que son perfectos. E os intentamos separar e se nos forma unha película que a Elena seguro que lle fascina, verdad, Elena? Sí, é unha figura que fan moito estes showmans que traballan con pompas, que son 2 arros, os van separando, formase como un diabolo, por exemplo. Sí, un diabolo, efectivamente. Eso realmente o que un diabolo de película de Xabón. Sí. Vamos poñer fotos, Si conseguimos poñelos separados ao principio para que corra o aire entre os 2 aros, o que conseguiría sería un catenoide. Vale? Que tamén é unha superficie que ten unha propiedade moi especial. Que, fixadevos, antes tiñamos unha catenaria, se a catenaria a facemos xirar por un eixo que non a conteña e que, digamos, pues, este ben colocado, pues conseguirías unha figura como esa, que sí, realmente como un diábolo. Estas cosas se parecen moito, por exemplo, o hiperboloide tamén. Suena rarísimo, pero podédelo ver, por exemplo, nas chimeneas das centrais nucleares aquí, ou das centrales térmicas. ¿Vale? Sí. Que asociamos nas chimeneas das centrales nucleares, asociamos que a cousa radiativa está por aí, pero eso é un disipador de vapor, nada máis. Eso é solamente un disipador de vapor. Sabedes o bo que ten eso? Non o catenoide, pero o hiperboloide se ten unha cousa boa que na construción é moi útil todas as cousas que se poden encofrar. Vale? Por exemplo, unha esfera non se pode encofrar, non hai maneira de facer un encofrado para que che salga unha esfera perfecta. Si tes que facer un cilindro, sí que o podes encofrar con unhas varillas máis ou menos anchas ou estreitas, ou si tes o chan, o encofras perfectamente. Pois o catenoide podes encofrar, é dicir, polo catenoide, por cada punto del pasan 2 líneas rectas que forman un determinado ángulo. Entón, se tes varillas o suficientemente estreitas, podes conseguir un catenoide un hiperboloide dun encofrado. De feito, hai un arquitecto mexicano que agora non me acordo como se chama, que ten unas construcciones... mira, sabedes a ciudad ahora das artes e das ciencias que está en Valencia. En Valencia. Bueno, pois realmente unha delas está feita en colaboración con este arquitecto e non é Calatrava. Non é de Calatrava, é dicir, está feita con Calatrava, pero non de Calatrava. E a idea original del pareceme que é a cafetería que está no Oceanographic, ¿no? E é espectacular porque ten o seu teito son hiperboloides dese estilo. E por que os utilizaba? Porque en México naquela época a mano de obra era moi barata. Entón, encofrando os teitos, con moitísima mano de obra, conseguía estruturas espectaculares e que lle salían moi baratas. E hubo unha época en México onde se facían moitas cubertas deste estilo. Cando a mano de obra xa non foi tan barata, pois xa facían cubertas de outro estilo. Pois mira, César Goldi tamén visitará iso en Valencia, porque estará ali con Goldi Libre en setembro. É certo, a boa, sí. Vexo que hai tamén moi boa sintonía entre a boa e César Goldi, non só coa nosa invitada con Elena. É unha sintonía case xenética. No sé qué es más decepcionante, si mi fracaso a la hora de formular la teoría de la unificación o ustedes. Oh, Dr. Hawking, nuestro sueño era tan hermoso. ¿En qué fallamos? No te sientas culpable, Lisa. A veces los más listos somos los más pueriles. ¿También usted? No, yo no. Nunca. Supongo que cada uno tiene su propia idea de un mundo perfecto. Oh, mamá, eso es muy profundo. Claro, lo ha leído en mi pantalla. ¿Quién quiere una cerveza? Yo. Es lo más inteligente que he oído en todo el día. Su teoría de un universo con forma de rosquilla es interesante, Homer. Tal vez se la plagie. Moskis, no puedo creer que un tipo del que nunca oí hablar esté bebiendo con un tipo como yo.
a teoría do universo en forma de donuts de Homer Simpson, porque o universo ten unha xeometría. Houve un matemático, Riemann, que foi o que deu ese sustento para que logo viñese o seu neto a facer a teoría da relatividade, e se non chega a ser por Riemann, pois non sei, o mellor Einstein faría outras cousas. Sí, bueno, pero non sabemos aínda a forma que ten o universo. Podía ter forma de rosquilla, perfectamente. Podía ter forma de esfera, podía ter forma de hiperboloide, pero non se sabe. A cada teoría que plantexas te dan unha solución. Que sucede? Que si fose como unha rosquilla, vería propiedades moi especiales, non? O sea, se tuveras moito tempo no mundo e te pos andar nunha dirección adecuada, é dicir, na dirección onde cortas a rosquilla en dous, desas podías, despois de, pois claro, non se sabe, o universo é moi grande, pois pasar tempo e tempo e tempo, pero volverías ao mesmo lugar, vale? O mismo que se pasara nunha esfera. O que pasa que aí tes dúas direcciones onde nunha tardarías moito máis e outra tardarías moito menos. Pero hai moitas teorías acerca de cal é a forma do universo. Cal é a forma do universo? Eu leras hai moitos tempos unha historia de divulgación de Martin Gardner que decía que se o universo fose unha banda de Moebius, non sei se é unha banda de Moebius, unha banda de Moebius invertida, que podemos dicir logo un chisquiño o que é, un viaxante que fixese ese percorrido por todo o universo, por toda a banda de Moebius, logo, o mellor, o volvería cabeza abaixo. Cabeza abaixo. Sí. Se fose así, claro que sería. Pero mira, para vos os que andades cas xeometrías semi-rimanas, Riemann debe ser como unha especie de deus, non? Más ben, sí. Sí, mira, contanos como Gauss, que era o seu profesor, lle puxo as cousas difíciles o amigo Riemann cando se presentou a súa praza para habilitarse como profesor para a universidade. Home, supoño que as ideas de Riemann no seu momento tuveron que ser peliagudas, non? O sea, porque facía... Sí, iso conta no alén, el... porque facía plantexamentos que, digamos, eran avanzados para a súa época. O que pasa que máis ben o que non pode vivir sin Riemann é Einstein. Non. Non pode vivir sin ele, aínda que non tome solamente as teorías riemannianas, sino as pseudo-riemannianas, como ti dis, ese plantexamento é absolutamente necesario. Realmente, aínda que é algo moi complicado, é pensar que estuveramos podendo vivir en dimensións máis grandes que as que estamos agora. Todos estamos acostumbrados a ver superficies onde estamos no espacio. Bueno, acostumbrados. Son inventos que existen, pero todo o mundo pois pode pensar o que é un cilindro, o que é unha esfera, o que é un cono. Bueno, pois o que fixo foi plantexar algo similar ao que hai aquí, pero para dimensión 4, dimensión 5, dimensión 6, etc. E ademais construir unha teoría e unha formulación que poidera servir de cama para as teorías de Einstein, co cual se poidera probar todo isto. Isto é moi, moi importante. Axudado tamén por outros matemáticos da escola italiana, por Christoffel, Mainardi. Hai moitísimos matemáticos que construíron unha teoría que pudo facer que a teoría de Einstein se poidese ler matemáticamente. E aí volve a estar a nosa muller de Einstein olvidada. Xa temos aí unha débeda pendente. Estas cosas algún día falaremos diso. Hai que contalas, Sí, hai que contalo. Hai que facer un alén con Albertiño. Sí, pero xa non temos tempo para máis, porque estivemos aquí a liar entre matemáticas e agora, se xa entrábamos en outras dimensións... Outro día nos conta a anécdota de Gauss. Ou facemos o programa noutra dimensión ou nos botan de aquí. O sea, non temos outro apaño. Sí. Unha última preguntiña. Adiante. Sí, porque Elena, aparte da súa faceta como divulgadora, a raíz dos cafés científicos, supoño, e comezou a descubrir a súa faceta de artista. Ou mellor xa tiñas descoberta antes. E agora sei que se dedica á pintura. A pintura? É certo ou non? Pois sí que é certo, Dedícome a acuarelas. E felicita o Nadal con sí, pinturas. Tamén é certo, sí. Ten tamén inspiración científica? Non teño inspiración así en nada especial. É un pouco para quitarse a ciencia de enriba, non? Penso que sí. Vivir a vida, non? A paixón.
acción. Bueno, que conste que tiña espírito teatral, o sea, cando era nova e podía caminar, pois sí que fun algunhas clases, pero despois... Bueno, ela era máis simpática que eu nos cafés científicos. A xente estaba desexando que eu deixase de actuar. Mentira cochina. Bueno, entramos aquí na fase de piropos. Tiñades que ver todos a Goldi con un tricornio falando do golpe de estado de 23F, o sea, que lo era mundial. Empezaba falando diso e remataba falando de se as mazás eran realmente intelixentes. Sí, señor. Despedímonos. Moitas grazas, César Goldi, por acompañarnos. Grazas. Elena, pois foi todo un placer terte aquí nos nosos estudos e, bueno, ahora xa te capturaremos tamén alguna que outra vez. Moitas grazas. Vale, gracias a ti. Veña, 2 bicos, César Goldi. Só 2, a boa, quieta. No, yo lo que digo es que en realidad detrás de un buen aforismo hay un talante científico, es decir, alguien que de una manera explícita o tácita, consciente o inconsciente, lo que hace es aplicar la razón, ¿no? Esa es la idea. Y por lo tanto, toda la ciencia es aforística, aunque no toda la literatura es científica. Yo, por ejemplo, cuando quiero explicar cuál es la esencia de la teoría de la relatividad, pues lo que hago es explicar 2 o 3 aforismos, sobre todo uno, y es que una ley fundamental de la naturaleza no puede depender del observador, no puede depender de quien la mira. De esta idea, que aparentemente es muy sencilla, sale toda la fuerza de la teoría de la relatividad. Haga el favor de poner su atención en la primera cláusula porque es muy importante. Dice que la parte contratante de la primera parte será considerada como la parte contratante de la primera parte. ¿Qué tal? Está muy bien, ¿eh? No, eso no está bien. ¿Por qué no está bien? No lo sé, quisiera volver a oírlo. Dice que la parte contratante de la primera parte será considerada como la parte contratante de la primera parte. Sí, esta vez parece que suena mejor. A todo se acostumbra uno. Si usted quiere, lo leo otra vez. Tan solo la primera parte. ¿Sobre la parte contratante de la primera parte? No, solo la parte de la parte contratante de la primera parte. O Xenoma é o libro da vida que contén todas as instruccións de fabricación e funcionamento de calquera ser vivo do noso planeta. A toda agora podíamos cambiar capítulos e páxinas enteiras deste libro inserindo información xenética dun libro para outro, e desta forma creamos un organismo transxénico. Pero moi recentemente desenvolveuse de xeito exponencial unha nova técnica chamada CRISPR, que permite editar o xenoma, o libro da vida, letra a letra e na posición que queiramos. Algo que agora sabemos fan tamén as bacterias para se defenderen dos virus. Unha auténtica revolución que xa chegou a laboratorios de todo o mundo, laboratorios como o Centro Nacional de Biotecnoloxía, onde traballa Lluís Monteluí. Boas tardes, Lluís. Boas tardes. Lluís Monteluí é investigador científico do CSIC e xa tivemos a sorte de contar con ele en efervescencia noutras ocasións. Na última delas contounos como fai nos seus estudios sobre o albinismo e como están empezando a utilizar ratos avatar creados coa tecnoloxía CRISPR e Cas9. E chamamos a Luís porque sigue moi de preto a actualidade do CRISPR. E a min, se me preguntan cal é a nova máis importante no mundo da ciencia das últimas semanas, non me iría os exoplanetas, ese novo sistema solar, senón a primeira solución da Oficina de Patentes americana sobre unha importante disputa que hai sobre os dereitos de explotación do CRISPR. Non sei que opinas ti, Luis. Pues yo creo que sí, yo creo que es una noticia muy relevante, sobre todo para todo lo que representa las aplicaciones biotecnológicas y la utilización de estas herramientas que has presentado, las CRISPR, más allá del laboratorio. Hay que decir
que las herramientas CRISPR a efectos académicos en nuestros laboratorios, en centros públicos de investigación, las podemos utilizar sin ningún tipo de problema y las podemos utilizar sin ningún tipo de limitación porque las aplicamos en proyectos de investigación, de conocimiento, para intentar entender mejor las enfermedades, etc. Ahora bien, la aplicación de estas herramientas para servicios, para generar productos, para terapia, que pueden involucrar a empresas y que por lo tanto involucran inversiones de dinero y posibles pagos de dinero por los servicios prestados, eso está bajo el control de patentes que fueron solicitadas en el año 2012 y que fueron solicitadas por dos grandes organizaciones que empezaron un litigio cuyo primer capítulo creo que se ha cerrado ahora. Para comprender esta historia, entón, temos que comprender cales son os protagonistas. Digamos que hai empresas creadas por diferentes institucións. Por un lado están Manuel Carpenter e Dovna, que son investigadoras que recibiron o Premio Príncipe de Asturias de Investigación, que defenden os seus intereses na Universidade de California. E por outro lado está o Broad Institute, que presentou outra patente, FENZAN, e son os dous intereses contrapostos que hai. Bueno, básicamente lo que sucedió es lo siguiente, para que todos lo entendamos. En Estados Unidos esto se suele simplificar entre la costa oeste, que sería la Universidad de California en Berkeley, y la costa este, que sería pues este centro de investigación, el Broad, que está asociado al MIT de Boston. En definitiva, el artículo de estas dos investigadoras, Duvna y Charpentier, que apareció en agosto de 2012, vino precedido por una solicitud de patente de protección para la aplicación de estas herramientas CRISPR en todas las células, en cualquier tipo de célula. Esta patente se solicitó en primavera de 2012 y esta patente todavía está en estudio. Es una patente, hay que saber que las patentes llevan tiempo, llevan años a veces de evaluar y de especificar, y esta todavía está en estudio. Lo que sucedió es que lo que estas investigadoras argumentaban en su solicitud de patente es que gracias a sus estudios podían proteger la posible aplicación de estas herramientas en casos concretos, por ejemplo, en terapia, en utilización en células animales, en células humanas, etcétera. Sin embargo, no lo habían mostrado, no habían demostrado esta utilización. En cambio, en el otro lado de Estados Unidos, en Boston, el investigador Feng Zhang del Broad, en enero de 2013, publicó un artículo en el cual ya iba más allá que estas investigadoras y finalmente demostró que estas herramientas podían ser utilizables para editar nuestro genoma, para editar el genoma de células animales. Antes de publicar esta publicación en enero de 2013 y después de la solicitud de patente de la Universidad de California, este instituto Broad había presentado una solicitud de patente en el otoño de 2012, pero que sin embargo optó por una ruta que es la ruta rápida, que en inglés se llama Fast Track, que es una ruta muy arriesgada, es una ruta en la cual los centros de investigación tienen que jugárselo todo a una carta, el documento tiene que estar muy bien hecho porque se evalúa muy rápidamente, pero si hay algún fallo, digamos que ya no tienen una segunda oportunidad. Los investigadores del Broad consiguieron que esta patente se evaluara de forma muy rápida y se otorgara la patente para la utilización de estas herramientas en células eucariotas. Y aquí está la diferencia. Broad solicitó y consiguió y obtuvo la protección por la patente de la utilización de estas herramientas en células eucariotas. Claro, cuando la Universidad de California se dio cuenta de que alguien después de ellos había solicitado y ya obtenido la patente, lo que planteó fue una demanda de interferencia, porque dijo, ustedes han presentado una patente sobre algo que yo quería proteger y mi solicitud de patente era anterior, aunque yo no lo hubiera demostrado. Entonces, durante estos
4 años ha habido esta batalla de patentes con los equipos de abogados de ambas dos instituciones y finalmente pues la Corte correspondiente en Estados Unidos de la Oficina de Patentes norteamericana ha desestimado la solicitud de interferencia que había presentado la Universidad de California y confirma pues que la patente en estos momentos pertenece al Broad. Digamos que ha ganado, esta primera batalla la ha ganado el Broad. Porque a pregunta que tiña que responder este Tribunal de Patentes era si a patente que fixo Fenzam era unha consecuencia lóxica e trivial dos traballos de Doudna e Carpentier ou se aí houve unha innovación maior e que non se podía dun traballo quitar automáticamente ou de forma sinxela a outro. Exactamente, desde California se argumentaba que los resultados del equipo de Feng Zhang del Broad no podrían haberse obtenido sin los desarrollos propios de Doudna y Charpentier. Pero desde el Broad se argumentó que las investigaciones del propio Feng Zhang fueron en paralelo y no necesitaron ni requirieron de las investigaciones de Doudna y Charpentier y efectivamente lo que hay que reconocer, y esto es un hecho, es que los trabajos de Feng Zhang fueron los primeros en demostrar la utilización de estas herramientas en células humanas y por ello obtuvieron la patente. Ahora lo que sucede es que la Corte ha fallado que no hay interferencia, pero no quiere decir que la solicitud inicial de la Universidad de California quede desestimada. Simplemente esa solicitud va a seguir su curso. Si todo va bien, eventualmente se va a poder otorgar y ahí tendremos un segundo problema porque recordemos que la solicitud de patente de la Universidad de California es más general, cubre todas las células de cualquier organismo, mientras que la que está en estos momentos otorgada solamente cubre las células eucariotas, para entendernos, las células de mamíferos, las células humanas, las células de ratón, etcétera, pero, por ejemplo, no cubriría investigaciones de CRISPR hechas, por ejemplo, en bacterias. Y entonces la pregunta que está todavía no resuelta y que probablemente crea una inseguridad jurídica y como bastantes investigadores hemos dicho, lo que va a producir es problemas a nivel de la organización de las empresas biotecnológicas, es que si en un futuro se otorga la patente también a la Universidad de California, una empresa que quiera aplicar estas herramientas en células eucariotas, es posible que tenga que llegar a acuerdos de licitación, de licencia, tanto con el Broad como con la Universidad de California. Con lo cual, no podemos decir que con este fallo se concluye la guerra de patentes que había abierta entre estas dos grandes instituciones, sino que simplemente se ha acabado la primera batalla y quedan otras más por lidiar. Y espero que se resuelvan cuanto antes, porque realmente se da la situación, creo yo, hasta cierto punto ridícula, que estas herramientas son extraordinariamente útiles y están generando muchísimos desarrollos e innovaciones a nivel académico, donde no tenemos ningún problema para utilizarlas, pero no se están pudiendo utilizar todo lo que podrían utilizarse en las empresas, porque las empresas todavía no saben a quién tienen que pagar la licencia, con quién tienen que hacer el acuerdo. Por el momento es el Broad el único que tiene la patente otorgada, pero pronto va a ser probablemente también la Universidad de California. Polo que lín, este resultado pode chegar a que aconteza unha especie de paradoxo, como que estás contando, de ter as dúas patentes, de que sería o equivalente a que alguén lle dean a patente polas pelotas de tenis amarelas e alguén lle dean a patente xeral polas pelotas de tenis. Entón, se ti queres utilizar unha pelota de tenis amarela, tens que pagar as dúas patentes, a pelota de tenis amarela e a pelota de tenis. Digamos que é unha circunstancia un tanto chocante. Hecho chocante, y además hay dos aspectos. Uno este es el aspecto que acabas de mencionar y el otro aspecto que no deberíamos también tampoco olvidar es que cada una de estas instituciones ha constituido una empresa de la cual estos investigadores son los respectivos promotores. Por ejemplo, el Broad ha constituido una empresa que se llama Editas y en la Universidad de California ha constituido una empresa que se llama Caribou. Y estas empresas son las que han recibido la licencia exclusiva
para utilizar estas herramientas en el ámbito de actuación de las células, tanto eucariotas en un sitio como en todas las células en el otro sitio. Y aquí viene el problema, porque estas son empresas de reciente creación, son empresas muy pequeñas que tienen ahora la licencia exclusiva para utilizarlas en todas las enfermedades, en todos los genes, y es evidente a todo el mundo, no hace falta tener muy claro estas cosas para darse cuenta de que es imposible que ninguna de estas dos empresas sea capaz de resolver o la aplicación de estas herramientas en todas las enfermedades que nos afectan. Hubiera sido mucho más deseable que tanto el Broad como la Universidad de California se hubieran dedicado a establecer licencias no exclusivas para determinadas enfermedades a multitud de empresas, con lo cual permitirían que muchísimas más empresas ahora pudieran estar beneficiándose de esta revolución biotecnológica. Ahora lo que sucede es que tanto Editas como Caribou, legítimamente, hay que decirlo claro, legítimamente, pero tienen bloqueado el campo, y las empresas que quieran desarrollar, por ejemplo, una estrategia nueva para diabetes o para distrofia muscular o para cualquier aplicación de estas herramientas que es posible con fines terapéuticos, pues tienen que ponerse de acuerdo con estas empresas porque tienen bloqueado el mercado de alguna manera. Probablemente, si estas dúas iniciativas, en vez de emplear unha estrategia de confrontación, empleasen unha estrategia de colaboración, de repartir un pouco, digamos, esta torta, probablemente avanzaría moito máis rápido a posibilidade de que empresas pudesen traballar con esta tecnoloxía do CRISPR. Hai outra curiosidade neste litixio das patentes, é que cando este Tribunal de Patentes dictaminou que o traballo de Feng Zhang era un traballo orixinal, tomou en consideración declaracións que fixera no seu momento Doudna, algunha delas á prensa, nas que se lle preguntaban se eso que daquela ela tiña, que estaba nun tubo de ensaio e que podía funcionar no tubo de ensayo, se preguntaban se podía funcionar en humanos, pois deu a típica contestación de científico que di, bueno, pois nos gustaría, pero non sabemos se isto vai ser posible nesta modestia científica, e que seica que esas declaracións foron tomadas en consideración polo Tribunal de Patentes. Aquí lo que sucede es que efectivamente, como tú muy bien dices, Jennifer Doudna fue sincera y manifestó en su momento, en el 2012, que a pesar de que al final de su artículo, ellas, tanto Charpentier como ella, incluyeron un pequeño párrafo que decían algo así como no se nos escapa la importancia y la posible utilización de este proceso para la edición genética de cualquier gen, de cualquier organismo, pues digamos que se planteaban la utilización futura, pero todavía en aquel momento, en agosto de 2012, no sabían si esto iba a ser posible. Claro, lo que no sabían en aquel momento es que Feng Zhang ya llevaba meses trabajando y acabó publicando ese artículo en enero de 2013 y no solamente demostró que era posible, sino que fue los primeros ejemplos de edición genética en células humanas, con lo cual, en definitiva, unas investigadoras plantearon la posibilidad y otro investigador realmente confirmó esta, ya no es una posibilidad, sino que es una realidad. Este é o primeiro capítulo na batalla legal polos dereitos de explotación comercial desta ferramenta tan poderosa que é o CRISPR e que está chamada probablemente a facer unha revolución auténtica no mundo da biotecnoloxía. Nos lo contou desde Bruxelas Lluís Montolí. Lluís, moitas grazas por atender unha vez máis a chamada de Efervesciencia. Muchas gracias, Manuel. Adiós. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Pola semana andamos, como ben sabedes, nas redes sociais habituais e tamén no noso podcast en efervesciencia.org, iVoox e en Geciencia. Escoitámonos o vindeiro domingo, como sempre, na Radio Galega. Adeus.